Ademais diso, teñen tamén unha práctica política que nos combatimos. Combatimos distinguíndonos deles na maneira de funcionar. Por exemplo, para estas eleccións municipais, nos non eliximos os membros da nosa candidatura a dedo, nin nos designou ninguén desde Madrid ou desde Barcelona ou desde Santiago, senón que abrimos un proceso entre os veciños de Pontevedra que quixeron participar nesa convocatoria e froito diso é unha candidatura na que cada quen está no lugar que ocupa en función dos apoios que recibiu dos veciños e veciñas que quixeron participar con nós niso. E xa o último sinal de distinción con respecto aos demais partidos vivímolo esta fin de semana, que, como sabedes, foi o aniversario do 15M, o este venres. Nós tamén levamos na candidatura, somos os únicos que levamos na candidatura a membros destacados do 15M Pontevedrés, e ese día consultamos os veciños, e case un milleiro de veciños e veciñas de Pontevedra participaron nesa consulta. Algúns de vos tamén o fixestes, porque eu vos vin por ali. Preguntábamos por 11 temas moi importantes para o futuro do Concello de Pontevedra, e deses 11 temas preguntábamos os 5 fundamentais que deberían constituir os piares sobre os que se asentase calquera goberno no Concello de Pontevedra que quixese contar co apoio de Marea Pontevedra. De aí saiu o compromiso noso ante os pontevedreses de que, en primeiro lugar, poñeremos como prioridade a elaboración contando con outras administracións, porque é fundamental para iso, tamén coa universidade e cos sindicatos e as asociacións empresariais, dun plan estratéxico para a economía e polo emprego en Pontevedra, que, entre outras cousas, podería recibir recursos que agora se van para, por exemplo, a infraestrutura da A57 innecesaria, e que virían moi ben para crear, para buscar alternativas a unha economía que anda a deriva, como é a Pontevedresa neste momento, no que hai máis de 8.000 persoas rexistradas na oficina de emprego, na que na enquisa de poboación activa vemos como Pontevedra se destaca sobre as demais cidades, porque hai un 28,7% de persoas en idade de traballar, é dicir, entre os 16 e os 64 anos, que non atopan traballo, e iso tamén sitúa a Pontevedra na cabeza dun ranking moi dubidoso, que é o do desemprego. Bueno, ese é un problema, e asociado a ese problema do paro está que o Concello de Pontevedra únicamente destina a gasto social 48 euros por habitante, cando o resto dos concellos españois, como mínimo, destinan 60 euros por habitante ano a gasto social, e moitos superan os 100 euros. Como os concellos son a administración máis próxima aos cidadáns, debería ser a administración que escoitase a voz dos cidadáns que teñen problemas, que os acompañase e que os axudase. En Pontevedra hai 17.000 persoas que están en risco de exclusión porque viven nunha situación de extrema pobreza, ou simplemente porque non chegan os ingresos que reciben, que entran na súa casa, para cubrir as necesidades básicas de pagar
un aluguer, unha renda, de pagar a factura da luz, de alimentarse, de, bueno, nos queremos axudar a resolver ese problema, non paliar ese problema con esmolas e colaborando coas organizacións que loitan pola inclusión en Pontevedra, senón abordando iso como un grave problema do Concello de Pontevedra, ao que o Concello de Pontevedra non lle queda outra que arrimar o ombro. E para iso, dentro dese plan, queremos destinar 500.000 euros do Concello, que é o 0,7% do presuposto, para axudar os máis necesitados. E non nos faremos decidíndonos quen son os máis necesitados, senón coordinando a acción que se leva a cabo desde o Concello coas ONGs que traballan precisamente nese eido. Bueno, ese é un compromiso que establecemos cos veciños de Pontevedra despois desta consulta, pero hai máis. Os outros 4 compromisos incluían obriga de facer unha auditoría das contas do Concello, porque, como sabedes, non se distingue precisamente o Concello de Pontevedra pola súa transparencia e por ser participativo, e polo tanto, é imprescindible saber en que se gastaron os cartos todos estes anos. Pedimos tamén que recollemos a petición dos veciños de que Pontevedra debe contar cunha rede de transporte público, de que Pontevedra debe recuperar a xestión directa da auga e do lixo, que, como sabedes, están en mans de empresas privadas en virtude de concesións administrativas que rematan no ano 2017. Pensamos que eses 2 anos que faltan daqui ao 2017 deberían servir para lograr a viabilidade en un proxecto de xestión pública desde o público, desde o Concello, deses servizos, porque mellorarán, pese ao que digan algúns, mellorarán os servizos, universalizarase en Pontevedra, onde hai moita xente que vive nas parroquias da periferia que non dispón de abastecemento de auga ou de saneamento, ou de ninguna das dúas cousas, e iso non llogo resolveu unha empresa privada. E por outro lado, é evidente tamén que se unha empresa fai un servicio durante 20 anos, que é o contrato, por exemplo, da auga en Pontevedra, non o fai perdendo cartos un ano tras outro, senón que fai porque gaña cartos. Nós cremos que o ciclo da auga non debe estar sometido ao negocio, debe poñerse a debe asumir o interese xeral, o ben común, e por eso tamén asumimos nós o compromiso ante os cidadáns de poñer a remunicipalización deses servizos como unha das condicións para calquera fórmula de goberno na que nos participemos. Bueno, esa é unha maneira tamén de funcionar que nos distingue dos demais, e outra é que nos estamos elaborando un programa, estivemos elaborando un programa para cambiar Pontevedra, no que contamos coa colaboración de moitos colectivos e de moitas persoas. Ese programa marca un rumbo distinto para o Concello de Pontevedra. O único que agora fai falta é poñerlle a guinda a todo ese proceso, cun resultado nas eleccións este próximo domingo, que permita que Marea Pontevedra teña capacidade de influencia para determinar como vai funcionar o Concello e cales van ser
os obxectivos do Concello durante os próximos 4 anos, que teñen que conducir a un camiño diametralmente oposto ao que fomos seguindo ao longo dos últimos 16 anos. Eu tamén lle pido sempre á xente que xulgue os partidos políticos igual que as persoas, máis polo que fan que polo que din que fan ou polo que din que van facer. Tedes xa moitos elementos de xuízo para ver se quen gobernou o Concello de Pontevedra ao longo dos últimos 16 anos merece gozar da confianza de seguir facendo os próximos 4.